Eu penso que, vamos, que se combina na onda esta, digamos, da indignación, ou do que se deu chamar indignación, que se combinan dúas cuestións, a cuestión da resistencia, non, que ten que ver un pouco coa crise económica, non, con que empeza a afectar a crise económica a sectores sociais cada vez máis amplos. É certo que a xente que leva padecendo a crise moito tempo, e máis que se combina no caso do Estado español e en Galiza, foi chegando máis tarde coa crise da representación, digamos. Eso eu penso que, bueno, podemos citar entrar despois ou non, depende tamén do... Mas que penso que se combinan as dúas crises. Non? Entón, hai unha parte construtiva que mellor puido quedar máis ou menos en stand-by, non sei se decilo así, mas que noutras movilizacións, non, que existiron neste país, que sí que había unha... Había unha representación desde o plano institucional máis clara de toda esa onda ou de que como esa onda chegaba aquí. Evidentemente son ondas que veñen desde abaixo, tampouco creo que veñan que respondan a cousas que veñan de fora, senón que hai un sentimento tamén no país que implica que bueno, pues que haxe unha que se plasmen no concreto, mas que se relacionan con cuestións de tipo internacional ou a noso ámbito máis próximo. Máis que no caso do a diferencia que marca o mellor o 15M ou a indignación esta última que pois esa conexión coa representación institucional que existía tradicionalmente polo menos nos movimentos en Galiza pois se rompeu. Se rompeu porque chegou, digamos, que o mellor se empezou a ver en Galiza no momento do de Galiza non se vende, non? De si que existe unha ruptura coa canal clásico. É máis que ni sequera, no 15M, ni sequera esa ruptura, o sea, a ruptura igual foi incluso maior. E esa foi a parte constructiva, que foi, eu entendo que foi constructiva, polo menos o mellor no ámbito efectivamente urbano, é certo que este país non son só as cidades, eso tamén está claro, mas que sí que se plasmou no modelo organizativo que xa ese movimento levou a cabo, que foron as asambleas en prazas públicas, no que a expresión das persoas que participan ali era xa a título absolutamente individual, e no que os padecimentos se expresaron claramente, eu con matices, creo que vicios que se tiñan noutro tipo de formas de representación non se reproduciron tanto, mas que quedou un pouco mellor a medio rematar, o que ainda non tal, efectivamente, porque a ruptura co establecido ou coa representación máis clásica pois non foi suficientemente forte como para que, bueno, sexa complicado xestionar, claro.